Bien, ¿todo listo? Comiencen a preparar los explosivos. ¡Coño, el telecupón! Seguimos coas noticias de hoxe. Sabela? Grazas, Uxía. Nun pobo perto de Laxe caeu un muro que habería construído un veciño. As rochas quedaron todas echadas polo solo. Informa dende o lugar o noso corresponseiro Liberdino Galloso. Está rojo ali o... Sí, estaba eu mismamente ali ao lado, vino como se fora agora mesmo. Caeu o muro ali ao lado da casa da Lala do Neto. Fartirmo feito. Sí, estaba eu, Ben, en outra orde de cousas, o presidente da Xunta, don Manuel Fraga, Deus o teña con vida moitos anos, volve a dar mostras da súa vitalidade inaugurando un centro da terceira idade en Vacaricia, na provincia de Lugo. Tras unhas carreiras polo pabillón deportivo e un partido de futbito, o noso vital presidente declarou: cando sexa maior me gustaría de estar nun sitio destes. Informa desde Vacaricia o noso corresponseiro Liberdino Galloso. Sí, inaugurou, que estaba eu ali, Dios, unha cousa fora da seria, estaba Fraga, feito un chaval, parece que non pasan os anos por ele. Sí, estaba eu ali, foi así, estaba como o locoto. Acabamos de recibir unha derradeira nova, sinistro en A Coruña. Se produciu unha enorme explosión no centro da cidade. Unha casa particular de A Coruña, na avenida de Arteijo, derrubouse tras unha potente explosión. Datos da policía parecen indicar que se tratase dunha bomba. Apareceron entre os restos 8 cadáveres, 4 mulleres e 4 varóns, así como abundantes explosivos e documentación variada. Probablemente os artefactos se instalaran cando estaban sendo preparados. A documentación se refería a unha chamada Operación Lobo Gris, inda que a policía non pode adiantar nada polo de agora, non descartan que se tratásese de unha célula de Al-Qaeda ou dun xogo de rol. Seguiremos informando. Papá! Papá, mire, son eu, estou aquí en exteriores, sí. Mira, que eu non vallo para isto, que levo 6 anos aquí en Televisión de Galicia e non vallo para isto, non quero seguir. E non quero seguir porque non vallo, e non me vai ben. Eu que quero era cantar. Fui un casting de Operación Triunfo, sí. E vanme coller porque fixo moi ben. Home, eu creo que sí, sí. Ten razón, o chaval que para isto non val, estaba eu aquí con ele, non ten ni puta idea. Sí, xa sei que é cara de cona, non xa o estou vendo. Hai que deixalo, a xuventud é así, leña verde, tudo é fume. Jesús. Que ten razón. Valen para tomar polo cu, mira, pai. Diga, DJ un pa. Non valen para tomar polo cu, estaba eu, si, veno bien, pero non vale nada, É funuberi. O caste da Operación Triunfo, tuve eu ali en Santiago, había 100.000 personas polo menos, Polo menos, papá? Sí, estaban os gaiteiros tocando a Fraga, agora xa, como saben que vai ganar, xa lle están ensayando ali na Plaza do Obradoiro. Sí, foi nos multiusos do SAR. E non quero saber nada da televisión. Perdón, Non, señor, que está malo. Era verde, me falta Dios, estaba eu ali, veno vin, era fosforito, este pola noite alumbra. Poden aparcar aquí os helicópteros que teñen isto tudo iluminado pola noite. Isto é demasiado, papá. Hai que empezar a ver do plano, hombre, entra aquí. Isto é demasiado. Que pasou? Colgou. Non me extraña, que a cara de cuna que tes. E o sonido entrará desde aquí.